Carlos Pita tiña unha calidad espectacular. Histórico en Lugo. Eres máis do Lugo ou do Depor? Máis do Depor que do Lugo, sí. Algún que che caera especialmente ben? Juan Carlos, o porteiro. Sí, Juan o primeiro que fixe xa según cheguei o primeiro día foi regalarme uns guantes. Hostia. Xa o primeiro. Eso pachárame no Deportivo con Alventosa. O mismo. Según cheguei, tú no Deportivo cambiabaste a primeira vez ou tal, tú cambiabaste no teu vestuario e despois ibas a charla, o vestuario, dimes. Pois xa según cheguei, además era un domingo, un día que xugaba o Depor ás 9 e quedaban solo os descartes. Era igual 8 ou 9 solo. Eran Alventosa, acórdame, Fede Valverde, además eran uns descartes que decías tú, cuidado. Nunca se me vai olvidar, dixome Alventosa, vente, chaval, vente para aquí, que te cambias con nosotros, joder, tal. E según cheguei, regalome unhas botas, sentoume ali no vestuario de Abegondo, e claro, tú quedas impresionado, eres un chaval de 16, 17 anos. Tanto te impresionou que pode que puxeses o peinado de Alventosa? Sí, no, a mí faltame ser rubio para eso. Sí.